Hola, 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 ¿qué tal? Hola, hola, buen día a todos, hola, probando, hola.
Bueno, empezo. Bo día a todos e a todas. Hoxe celebramos 40 anos dun centro que marcou a vida de moitas persoas. Foi un lugar onde descubrí camiños de crecer tanto a nivel personal como profesional. Eu son Víctor Oujo, de promoción 2024-2025 da asesoría do curso de asesoría de imaxe personal e corporativa. E aquí aprendín a importancia da comunicación da imaxe e da capacidade de adaptarse aos novos tempos, algo que hoxe aplico no meu traballo nas redes sociais. Con esta celebración imos facer un percorrido pola evolución e o presente do centro. E para comenzar, cedo a palabra á directora xeral de Educación, doña María Eugenia Pérez Fernández. Además, hai que... Teño que subir os dous ao atril, perdón, a ver, tamén, o director territorial de Pontevedra. Sí, sí. Sí. Claro. Bueno, pois nada, moi bons días a todos e a todas. É un placer para min estar aquí hoxe neste 40 aniversario deste IFTTEIS. Quero mandaros tamén cariñoso saúdo do Conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, que me encargou personalmente que os mandará un saúdo moi cariñoso da súa parte neste 40 aniversario do centro. Bueno, saúdos a directora do centro, o director territorial que está aquí conmigo, exdirectores do centro, que, bueno, un placer velos por aquí, a todos, exprofesores e profesores actuais que estades aquí neste centro. 40 anos de vida son moitos anos xa, pero dan para moito percorrido e para moitos logros, para tamén moito traballo e moito esforzo. Porque se algo temos en Galicia é un profesorado implicado, un profesorado que eu creo que consigue por moi en valor todo o seu esforzo e o seu traballo en conseguir sempre mirar por o noso alumnado, en conseguir pois moi bons resultados como os que se consiguen neste centro educativo. Un centro que ten ensinanzas de bachillerato, de ESO, de adultos e de formación profesional. De formación profesional na que hai un avance moi significativo, o mesmo que evidentemente tamén temos un avance importante no conxunto de Galicia, tamén se reflite neste centro. Actualmente, sabedes que na formación profesional temos este curso máis de 71.000 alumnos matriculados, casi 20.000 deses alumnos están na área de Vigo e neste centro, en total, hai máis de 1.300 alumnos matriculados, un número xa significativo. Quizáis, no seu momento e no seu inicio, este centro, que se non recordo mal, inicia no curso 85-86, a súa andadura, podía ser un centro mellor que estaba, pois, me contaban agora unhas ex-profesoras do centro, no? Que estaba, pois, nunha zona máis alonxada do que a cidade, nunha zona pois que o mellor non tiña tanto alumnado ao principio, pero que tamén, como me ben decían, favorecía unha formación máis de grupos pequenos e unha implicación maior co alumnado, pero ora pois é un centro que ten unha cantidad importante de alumnos, que ten unha dinámica activa, unha dinámica na que na parte en todas as ensinanzas, pero bueno, permitideme que, bueno, pues como directora xeral de formación profesional pago un pouco máis de fincapé neste momento nos avances tan significativos que ten este centro tamén na formación profesional, con moitas novedades nos últimos anos, con incorporación de novos ciclos, con incorporación de cursos de especialización moi importantes e que están pois cheos de alumnado que ano tras ano se ven a formar neste centro en familias pois profesionais pois moi importantes. Podemos ver o noso presentador que pois, é unha maravilla tamén ver pois que alumnos do centro pois agora están aquí pois presentando este 40 aniversario e que, bueno, pois as familias unha mellor poden ser parecer moi diferentes unha a outra, evidentemente, porque temos a familia de imaxe persoal, bueno, pois
cubre un ámbito moi importante na vida de todos, pero tamén temos a familia de comunicación, a familia de informática, que evidentemente hoxe en día na sociedade nos movemos e cos cambios tan profundos a nivel tecnolóxico que se están dando, dun avance cada vez máis rápido, pois é tamén importantísima e transversal a todos os sectores, non? Por lo tanto, familias que favorecen a vida de todas as persoas, creo que moi importantes e que están tendo unha evolución moi favorable nestes últimos anos e espero que siga sendo así. Por parte da Consellería que temos que salientar, non? Que a formación profesional evidentemente é unha estrategia de goberno, ou foi nos últimos anos, seguirá sendo, porque a formación profesional, igual que o resto das ensinanzas, a formación no seu conxunto, é imprescindible para asegurar unha población formada, unha mellor sociedade, unha evolución e unha mellora tamén no ámbito socioeconómico no seu conxunto da nosa comunidade. Polo tanto, centros como este, profesorado como que estades, profesorado como que estuvo, equipos directivos como actual, Ana, agora mesmo te toca dirixir este centro, como os que hubo, e aquí pois eu, se non estou errada, hai 3 exdirectores do centro, 4, Fernando, perdona, que no te veía aí. Sí. 4 exdirectores deste centro que están aquí hoxe presentes, cousa tamén moi importante, e que despois tamén creo que nos van a contar as súas experiencias, que serán tamén unha maravilla oílas, como evolucionou o centro e como cada un pasou a súa etapa aquí de director, pero eu creo que ese traballo dos equipos directivos que son fundamentais para que un centro funcione, do profesorado, por lo tanto do actual, dos que estiveron antes, que terán moitísimas historias que contar, seguro, moitísimas. Pois é o que fai que a formación evolucione, que teñamos un alumnado ben formado, un alumnado que consigue resultados moi positivos, e neso temos que seguir traballando todos. É fundamental, a educación é unha ferramenta que temos que utilizar, unha ferramenta imprescindible en calquera sociedade desenvolta para seguir avanzando. En ese camiño, pois na Consellería, na Dirección Xeral de Formación Profesional, seguiremos traballando, seguiremos pondo tamén os nosos esforzos xunto cos vosos para que a formación e a formación profesional siga marcando un camiño no desenvolvemento da nosa sociedade e siga favorecendo esas dinámicas de conseguir que as persoas, os alumnos e alumnas que se forman nas nosas aulas, neste centro, teñan as ferramentas e teñan a formación necesaria para poder progresar nas súas vidas, para poder ter un bo desenvolvemento persoal e profesional. Creo que neste momento, todos sabedes que temos un momento no que, fan falta profesionais casi en todos os sectores. Podemos leer, non sei, se collemos solamente o periódico da última semana, leremos fai falta 20.000 técnicos de formación profesional en Galicia, estamos máis do 50% dos postos de traballo se corresponden con titulados de formación profesional. A formación profesional é unha opción preferente para moitas persoas. Todos estes titulares non os saca a Consellería, saen na prensa de xeito recurrente, porque é verdade que fan falta profesionais en moitos sectores. Estamos nun momento onde hai traballo en Galicia e temos que entre todos tamén ser capaces de transferir, de informar axeitadamente ás persoas, a nosos alumnos, tanto na parte de formación profesional, os que veñen do sistema educativo, como moitos outros que veñen de outros ámbitos, con outras edades, os adultos, para que encauzalos nunha formación que lle permita unha inserción tamén laboral ou a creación de empresas ou que sexa necesario. Sabedes que estamos nun nivel tamén de inserción laboral
na formación profesional moi alto, prácticamente do 100% na dual intensiva e por riba do 85% na dual xeral, na formación de FP xeral, unha inserción, como digo, moi alta que en moitas familias profesionais, entre elas, algunha das que imparten neste centro, todavía é máis alto. Por lo tanto, creo que temos que seguir traballando, pola nosa parte seguiremos traballando co mesmo ímpetu, ca mesma emoción que ata agora para seguir avanzando e para que este centro, pois, estos 40 anos de vida que hoxe o que este curso cumpre, sexan 40 anos que den lugar a moitos outros máis e que den lugar a moitos novos éxitos para todos os alumnos e alumnas que cursen as ensinanzas no mesmo. Que siga mellorando, que siga avanzando, eso que todos desexamos e, por tanto, eu creo que o traballo realizado ata agora é unha base de éxito xa e importante para que isto siga no mesmo camiño. Así que moito ánimo para seguir nesta traxectoria que, bueno, pues que sigamos todos podendo disfrutar de unha formación de calidade como que hai neste centro durante moitísimos anos. Moitísimas gracias. Agora vou a ceder a palabra á actual directora Ana Castro García, a quen teño a sorte de coñecer persoalmente, unha persoa moi cercana, para axudar e traballar co Iris de Teis. Moitas gracias, directora xeral, por estas palabras. Bueno, vou dar un pequeno discurso, unha parte moi pequena, espero que disfrutedes moito deste acto. Autoridades, membros da Administración Educativa, persoal docente e non docente que formades e formades parte desta comunidade de IES de Teis. Eu dar inicio a este acto no aniversario deste centro. Andadura neste centro en setembro de 2019, marcando o que sería para mí neste instituto referente en Galicia e tamén no meu persoal. No meu sexto curso, estou aquí representando este gran centro como directora. Non coñezo os detalles da súa trayectoria, pero, como dicen antes, teño un 40 anos me parecen moitos. Eu mesmo teño 9 meses. Tomamos sensación de que foi lento pelo colegio da ESB. Por 40 anos loitando por uns valores, pero un novo concepto de traballo diario e o esforzo de toda a comunidade educativa. Escribía Paulo Freire, filósofo latinoamericano, la educación no cambia el mundo, cambia a las personas que van a cambiar el mundo. A educación é o éxito de responsabilidade de aspirar e guiar o noso alumnado. Sugerado, alumnado, persoal non docente, cada un de vos e de nós, mellor dito, contribúe día a día para lograr objetivos positivos. Quero agradecer públicamente o traballo das persoas que formaron parte da comunidade educativa do IES de Teis, xa que grazas a iso o centro segue sendo referente en Galicia. E así debe de ser por moitos anos máis. Grazas tamén a todas as persoas asistentes a este acto, a federación que me acompaña, vicedirectora, grupo de estudios de ordenanza, grupo de estudios de despacho e secretario. Gracias a todas as persoas que colaboraron e axudaron a que se teña que hacer realidade. Especialmente a vicedirector, xa que é sumamente difícil ayudar a todas estas persoas. E xa para rematar, vamos para que empezar a reflexionar un pouquiño. La educación
es el arte de formar mentes críticas. Las cosas nuevas. No simplemente repetir las cosas que me las repitieron. Muchas gracias y Bueno, agora vou a dar paso a Agustín, que vai a falar dos diferentes directores que pasaron, formaron parte da historia de IDTeus, cada unha distinta etapa. Que suban a mesa, por favor. Muy bien. Bom dia. Non vou prácticamente falar nada, vale? Porque non son presente, vale? Non son ex-director, pero debería ter comunicado o ano que ven e estou encantado de que Ana pues, me sustitúa. E nada máis, mirade, como a maioría de vos xa sabedes, estamos aquí arriba, 4 ex-directores do IES de Teis, vale? Eu sou de momento o último director que esteve no cargo entre os anos 22 e 25, están tamén como os que non estuveches en Teis, pero digo que viñeche de recentemente, Fernando Carrasco, que agora é inspector de educación, e foi un gran director por mulleres de Teis, Antonio Vázquez, que no anuncio empezou aquí no ano 85, estou no 90, depois volveu a ser dentro do 96 até o ano 2005, donde foi nombrado director xeral de ensinanzas artísticas e formación profesional, e Luís Vilán, que sí que os máis recentes xa pois o coñecete o pechedes, eles entre o 2013 e o 2022. Pois a palabra a cada un deles para que nos expresen a súa experiencia bueno, na súa etapa como directores. Vale. Moitas grazas e que pasemos pues, unha boa mañá. Bueno, ao perguntar os demais membros da administración educativa, de teis pasadas e presentes, moi ben. Un día despois de estar aquí final 30 anos deste instituto, dos cuales 15 anos fui director, eu se síntome, despois de 10 anos xulgado, con unha especie de guadiano que volve aquí a estar neste estrado. Bueno, vou ao tema. O día que teis o final do todo, estuve e decía que despois foi o centro da realidade. Pero para construir camiños e pensando en insertar ramas profesionais, e todos unha prova evidente de que isto é así. Se non chegamos a tallar do sitio onde estamos, é un tallar típico dos talleres, non? Pero, cando vimos aquí, en setembro de 85, era un centro distinto. Un centro
con a rama de peluquería, dentista, a rama de estética, que non entra nas normas, o sea, a lei do 70, e dúas da rama administrativa solo en FP2 con contabilidade e informática. En esa hora centro, pero ademais, 240 alumnos do bacharelato e non hai onde meter na cidade, e entonces se colle un espectáculo de estamos aquí máis a biblioteca a ruta en 6 aulas. Total, empezamos o curso en un centro que tiña, que estaba pensado con 600 alumnos, empezamos 9, un tercio máis por riba do que hai. A naquel momento. Maiores insuficientes, non había apartamentos neste instituto, entón, collemos unha mini sala de profesores que hai, que había naquel momento, tabicámola, dividímola en 3 departamentos, aínda está hoxe así, ao lado da sala de profesores, e o valor disto era mínimo, entón, digamos, revolucionarios, e na sala de profesores, aínda é sala de profesores, e destinado ao principio como salón de actos. Parte desto, había talleres de base por aí, excepto na que salen alumnos de peluquería estética manifestándose diante do instituto. En definitiva, desde o principio do instituto empeza a haber unha reivindicación básica, unha ampliación do instituto, que non se fan hasta moitos anos despois. Por outro lado, a biblioteca era un espacio, estamos falando de 950 alumnos, só tiña espacio para 40 persoas. A biblioteca era, pois, a aula de música. Era a biblioteca do instituto. Póngamos naquel momento racios nos grupos de informática de 40 por aula, máis repetidores, en peluquería estética 30 máis repetidores. En fin, empezamos a plantexar unha serie de facilidades e conectamos desde o principio sin salón de actos. Será no curso 98-99 cando o alumnado se marche de aquí para aprobar ou para formar o Instituto Rafael Agustín, conocido como República Dominicana, cando aquí construamos ou se construye este salón de actos a sorte, e como non podía ser de outra maneira, en outra revista, a biblioteca. Son todos estes feitos no instituto, hai un contexto educativo español moi determinado, un contexto en que se fala de reforma educativa, e entón empeza unha serie de medidas que influen definitivamente no funcionamento do instituto. No 85 apróbase a LODE, no 89 apróbase o libro de reforma educativa, no 90 a UCE, e no 95, en ese proceso empezamos un proceso de formación de profesorado ten que formarse, hai unha maneira distinta de entender a educación, evidentemente, e hai sobre todo un debate. E eu, sobre todo, cando se ven de todo o debate que houve con manifestación por todo o Estado e tal, hai unha imaxe técnica que pasou a iconografía do Estado español e é o xo Manteca nunha manifestación urbano con unha muleta. Entramos nunha dinámica básicamente empezamos os que de aí moitos anos nos xeran, empezamos a falar de proxecto educativo do centro, proxecto curricular do centro, contidos conceptuais, contidos procedimentais, conceptos actitudinais, os centros de profesores en Galicia, o tamén por aquí, os institutos, e estamos a informatización, que era un elemento básico da informatización da secretaría e administración, no que fundamental os compañeros e compañeras daquel momento de formación, de
e más de programación personal, no, de informática de xestión. Chegamos ao 96. Do 96 ao 98, o centro cambia totalmente. A oferta educativa cambia totalmente. A FP do 70 pasa aos ciclos, o sea, familia profesional de peluquería, de estética, a situación do centro é doble, ou a familia de contabilidade, que pasa a chamarse comercio e que se desplazan ao Instituto da Guía. Empezamos en Portugal, primeiro o segundo estudio, despois o primeiro, empezamos a invertir a esa que foi a demanda do plan de administraciones a aplicación de vecinos e de nada pasamos a 3 bachilleratos. Estamos de Galicia, tres bachilleratos. O bachillerato de ciencias, o outra e o tecnolóxico. E este aquí, aquí non tiña aulas suficientes de bachillerato tecnolóxico. Temos que facer? Queridos colegas de educación técnica que están a la con o gimnasio, un taller de tecnología para o proyecto y a utilización do pabellón de hoy para as clases de gimnasio hasta ahora. No tema de bachillerato, desde o principio temos un problema e obviamente a administración actual non ten culpa ninguna, pero a administración aquel momento aprueba unha de centros e aqueles para tres bachilleratos. En solo línea de en eso, que nos asignan dos campos adscritos. O público, o San Salvador, que temos acá 200 metros de aquí, e outros, o San Fernando privado. Evidentemente, estos centros non por o único capaz que son estar o que van a ter un por desgracia, estuvo máis ou menos igual. Sobre o público, hai a primeira as necesidades do instituto, porque esa ampliación obedece a da lei do FP e das cualificacións profesionais dos dos eso todo formativos. Faz unha ampliación donde está hacia Carretón, donde está hacia Estrada, donde está si a memoria non me falla, que tamén me pode fallar, é onde están o taller 5 de informática, o taller 6 e algún taller de que xa non recordo como é rotulado. Ben, cando un dos aspectos fundamentales é a cantidad de actividades que se fixo neste centro, as calles, ou notas referirse. Só vamos facer unha numeración primeira, non podemos entender os primeiros da cabeza dos plans que se desenvolveron nesa época no Instituto. Programas europeos, aposta por formación profesional para a celebración de jornadas sobre a documentación que sabemos que estamos na número 25, plan de fomento de lectura, plan de normalización lingüística, na área das ciencias que despois seguramente para a Galicia, plan de pensando na Escola Oficial de Idiomas e o alumnado participaban nos programas europeos, plan de prácticas de alternancia FP, plans para a inserción da alumnado FP, instituciones de profesional, que vimos ahora das skills e demais, aula grupo de teatro, e a toda a unidade, de culturas en foi unha calendaria, por exemplo, de Edmonton e de voleibol na final de cursos que vou crear
tipo de voleibol, de igualdade, o política, a organización, tipo de continuar por non gravar máis. Desde a miña óptica e desde a óptica de que actualmente defendíamos, sempre buscábamos un tráfico, para rematar, lembrar a todos aqueles membros da comunidade educativa, tanto docentes como non docentes, que este mente podemos levarei o caso xa para rematar definitivamente tanto os compañeros que están aquí como a por razóns persoais non poden estar aquí saúde, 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 confianza, saúde, o Instituto de País. Moitas grazas. Bueno, pues me lo llevo. Bo día. Bueno, eu non teño nada preparado, pero bueno, primero saludar ás autoridades aquí presentes e a, os actuais, o actual profesorado e o profesorado co que compartín moitas vivencias. A verdad que eu teño a sorte de ter pasado por todas as etapas educativas, que dizer, fui mestre, o meu colexio é o colexio de Angorén en Chapela, aínda que fun a moitos, un profesor de secundaria, e o meu centro é o IES de Teis, aínda estiven en máis, e agora eso, estou na inspección educativa. Eu a verdade que estou super orgulloso do tempo laboral en que estiven aquí. Estiven de orientador do 2001 ao 2008 e de director do centro do 2008 ao 2013, donde, aparte de ser director, pois, como tamén tiña especialidade de Xeografía e Historia, impartí esa materia na ESO. Todas as persoas que estamos nos equipos directivos, ou que estivemos nos equipos directivos, sabemos que é un traballo enorme. Eu vos podo asegurar que seguro que lle pasou tamén as outras persoas que están aí sentadas, que moitas noites, sobre todo ao principio de curso, non se durme, facendo horarios e preparando o curso escolar. Pero a pesar de todo, merece a pena. Eu creo que, bueno, contribuir ao avance dun centro educativo, como decía Antonio, porque creemos no ensino público e na calidade do ensino, merece a pena. E eu agradezco moitísimo a todas as persoas que en aquel momento traballachedes no centro, porque, bueno, esos 5 anos que estiven de director, eu creo que, para ben, este centro seguiu cambiando e modificando algunhas cuestiones que tiñamos que modificar en ese momento. E, bueno, unha persona directora, ou un director neste caso como son eu, non o fai todo solo. Eu teño un enorme e super enorme agradecemento a todas aquelas persoas que me acompañaron no equipo directivo. O decía Ana, que os nomeu tamén aquí os que están na actualidade. Entón, bueno, a mí me tocou organizar os 25 anos do IES de Teis, agora estamos nos 40, e supoñemos que, bueno, esperemos vir a outra celebración dentro dunos anos e esperemos estar aquí. Moitas gracias a todas as persoas polo voso traballo.
Boas tardes, bo día, empezamos ben, ya que estamos entre día e tarde. Bueno, é unha honra para min estar neste acto. Primeiro, pois, os saúdos á directora xeral, xefe, director territorial, na miña época xefe territorial, señor inspector xefe, inspectora, inspector Fernando, directora do centro, e a todos e todas as asistentes. Vou a ser moi breve neste acto, así me dixeron. E quero tratar, pois, bueno, un par de puntos. A complexidade dun centro como este no que coexisten pois etapas educativas diferentes, alumnado diferente, dende a eso que entran con 12 anos ata a edades da educación de adultos, a formación profesional, a eso, a bachillerato, pois, bueno, fai unha realidade moi complexa. Vou a falar dunha década, das 4 décadas, pois unha destas décadas, que foi a do ano no que desenvolvín as funcións de director, que foi do 2013 ao 2022. E destes vamos a trazar, pois, bueno, un pouco unhas líneas. Primeiro, o que o contexto normativo desa época, ou navegando entre reformas, o contexto social e económico desa época, outra fase que lle chamaría de crecemento e consolidación. Falarei un pouco tamén do alumnado, do profesorado, farei unha breve reseña, unha contingencia que marcou moito pois a vida do centro e a vida de todo o mundo, que foi o caso da pandemia do COVID-19, e acabarei cunha pequena, pois, bueno, valoración persoal da dirección. Bueno, empezando, o marco normativo que decidiu esa etapa, pois, bueno, comenzamos ca LOE, pero rapidamente nos tuvemos que poñer a desenvolver a reforma sustanciada na LONCE. Eso era 2013. E iso, pois, supuxo, pois, un esforzo cos cambios, itinerarios, cambiar os PEMAR, bueno, cambiar os PEMAR, non, cambiar os PCPIs polos PEMAR, e máis cambios que tiñan, sobre todo, o marco curricular, non? Elaborar a concreción curricular de centro. Feito isto, pois, de novo, pois, alá polo ano 2000, de novo, pois, revertir eses cambios a través pois, bueno, da reforma da LOMLOE, e, pois, de novo, volver os PDCs, bueno, entre todas estas reformas, eu había iniciado con PCPIs, programas de cualificación profesional inicial, depois se transformaron en formación profesional básica, para, bueno, no último momento chamarse ciclos formativos de grado básico, esa transición. Bueno, eso no ámbito de normativo, pois, xeral. No ámbito da FP, comezamos e rematamos ca Lei Orgánica das Cualificacións e da Formación Profesional, porque a última reforma, pois, xa me colleu fora da dirección, non? Sin embargo, dentro da FP, dentro desta legislación, sí se acometeron, pois, retos importantes, como a implantación dun primeiro proxecto de FP dual, as ensinanzas en diferente modalidade a presencial, a telemática, a impartición, sendo pioneiros en Galicia na impartición de ciclos de cursos de especialización, iniciando o de inteligencia artificial e Big Data. Neste contexto tamén importante destacar outra
outra normativa importante para o funcionamento do centro que foi a Lei de Convivencia e Participación da Comunidade Educativa, a Lei 4 de 2011, e, sobre todo, o decreto que a regulaba, o decreto de convivencia, non? 8/2015. Bueno, pois estes serán, digamos, os principais ingredientes do ámbito normativo co que estamos traballando en ese. O contexto social educativo, pois retos e oportunidades marcados principalmente por dúas cuestións. Saíamos dunha profunda crise económica, que eso pois tuvo implicación no alumnado. O alumnado pois se incrementou, sobre todo alumnado de formación profesional, como unha oportunidade de inserción e reinserción laboral. E outro feito é o impacto das tecnoloxías emerxentes, a evolución de internet, a aparición de redes sociales, os teléfonos móviles intelixentes, pois por destacar estes dous factores. No crecemento e consolidación das enseñanzas, pois temos un feito importante que foi no curso 2017-18 a ampliación do centro. Esta ampliación pois permitiu dotar ao centro de novos espazos tamén necesarios para alosar a oferta formativa, sobre todo na formación profesional, que tuvo un crecemento importante. Se levaron a cabo no aspecto máis de consolidación das enseñanzas, pois moitos plans que todavía están agora a desenvolverse. Era os plans proxectos, se levou a cabo unha importante infraestructura tecnolóxica informática, se remodelou a biblioteca do centro, que pasou a formar parte do plan B de bibliotecas escolares. Hubo se potenciou moito o tema da mobilidade do alumnado a través dos proxectos Erasmus, e que destas cousas, pois, de seguido as persoas responsables dos diferentes departamentos pois nos contarán. Con isto se consolida o centro como no seu inicio era un centro que ten enseñanzas de ESO, bachillerato e formación profesional que coexisten neste centro. Decir tamén que alá polo ano en 2018, en xaneiro, pois, bueno, hubo certa inquedanza que afectou a identidade do centro, que foi a publicación dun proxecto que existía de zonificación escolar, co cual trasladaban as enseñanzas de ESO e bachillerato deste centro, e o centro iba a convertirse, non iba a convertirse, iba a seguir sendo un centro de un IES, pero con enseñanza solo de formación profesional. Proxecto que non se desenvolveu, co cual si se mantivo a esencia e o proxecto educativo do centro, que era un proxecto educativo para estas etapas educativas. Respecto ao alumnado, o alumnado tuvo un crecemento neste período, se pasou dos case 1000 alumnos ao 2022 con preto de 1300 alumnos, non? Sobre todo, é un incremento derivado da formación profesional. Respecto, un aspecto tamén importante do alumnado que ten que é unha variable para os centros é o tema de convivencia. A convivencia nesta etapa pois se marcou por unha baixa conflictividade, a pesar de os retos que supoñía esa época, redes sociais, teléfonos móviles, pois casos de acoso, ciberacoso, etc. E pois en ese ámbito ou en ese sentido
a convivencia ao centro pois foi digo, moderada, salvo algúns casos que pola súa especial complexidade pois tuveron un tratamento diferenciado. Respecto aos recursos humanos tamén sufriu un incremento. Do 2013 éramos 91 docentes e chegamos ao 2022 con 112 docentes, ademais de outras persoas que se incorporaban ao centro nos programas de reforzo, programas PROA que se desenvolvían. Paso a relatar tamén un das contingencias que pasamos, que foi a pandemia do COVID-19, un confinamento e un posterior retorno, non? E desto, pois, decir, pois, con os termos que sonaban por aquel entonces, os contaxios, contactos estreitos, medidas de protección colectiva, individual, as distancias, a limpeza do centro, cos seus protocolos. En canto á enseñanza, pois falábamos de reprogramación das enseñanzas, a atención telemática e a flexibilización dos currículos. Foron aspectos que caracterizaron este curso e en grande medida o curso 2021, cos plans de inicio de curso. O centro, para esta contingencia, fixo un traballo enorme. Eu penso que fomos conscientes deso do servicio esencial da educación. E, bueno, o centro o afrontou dunha maneira quizá máis doada debido a que xa tiña unha tradición na informatización, no uso do Edisgal, dos proxectos a avalar, e iso, pois, bueno, facilitou un pouco. De todas formas, pois foi un reto moi importante que fixo frente o centro. Moita importancia no aspecto da limpieza e das persoas implicadas. Non, a veces miramos o centro como docente solo, alumnos e docentes, pero se puxo en valor os outros servicios, sobre todo o servizo de limpeza, ao que é xusto recoñecer a labor que o personal de limpeza fixo no centro neses anos, ademais do persoal de conserxería. Reorganización de enseñanzas, habilitar espacios donde podíamos espacios. Bueno, e por último, pois decir unha pequena valoración como director. Isto, levar a dirección, teño que reconocer que foi doado. Foi doado porque dispuxen dun equipo de profesorado moi comprometido, con moito traballo, moi consciente, o personal de administración e servicios, personal de limpieza, personal de conserxería, que se implicaron sempre e deron todas as facilidades. Sobre todo tamén as persoas que me acompañaron nos equipos directivos. E por outro lado tamén, e é xusto recoñecer que foi doado grazas a que o IES de Teis foi sempre ben atendido pola Consellería. E aquí o recoñecemento, o agradecemento, e xa que a teño presente a directora xeral, e sei que o IES de Teis sempre estuvo na súa cabeza, sempre tuvo unha atención pois cercana. Agradecemento ao servicio ao xefe territorial, director territorial, a César, sempre por a súa atención con este centro para atender as necesidades que tivo. Ao servicio de inspección tamén, especialmente as persoas que traballan en escolarización, que sempre tuveron unha atención e unha sensibilidade cas nosas enseñanzas e ca problemática do noso alumnado, sobre todo na ESO e no bachillerato.
E agradecemento pois tamén a Fernando, porque foi o director precedente e que del aprendín a tarefa de dirixir un centro. Se me esquecía, en canto aos retos, e seguramente pois aparecen por aí algúns recoñecementos ao éxito do noso alumnado. Tivemos pois galardóns, premios de certames múltiples, tanto de ESO, de bacharelato como de FP. En FP, pois bueno, a participación nos skills, que sempre tivemos moi bons resultados, premios ao millor expediente académico, en enseñanza superior, premio ao esforzo persoal, no caso lembro dunha alumna da ESO, e diferentes premios. Pero estes non son os únicos resultados. Para min o máis importante foi os resultados acadados co noso alumnado. Por exemplo, alumnado que empezou connosco PCPIs ou UFP básica e transitou con éxito en ciclos medios e de novo pois acadou pois títulos superiores de formación profesional. Para nós é o que nos debe de encher de orgullo. Outros alumnos que acadaron o título da ESO. Persoas adultas que acadaron o título de secundaria a través da enseñanza permanente de persoas adultas. E todos esos son pois os logros que temos conseguido e que non son tan visibles como estes que aparecen aquí, pero forman parte da esencia e do saber facer do IES de Teis. Pois, sin máis, agradecer a atención prestada e moitas grazas. E por último, solo, que se me esquecía, e o agradecemento tamén dentro dos recursos humanos a labor que desempeñaron neste período e creamos a AMPA do IES de Teis, que están pois presentes nesta etapa e que tanto pois nos facilitaron e contribuíron sobre todo a ese acercamento cas familias e a darnos solucións a veces en temas complexos de convivencia escolar. Grazas a AMPA. Nada máis. Moitas gracias. Ahora vou dar paso a unha parte esencial da identidade do centro, que é o profesorado. Entón quero darlle paso a Alicia López, que nos falará das ensinanzas comuns, a educación secundaria e máis do bacharelato. Bueno, bos días a autoridades e compañeiros e compañeiras da comunidade educativa. Hai cousa de mes e medio me propuxeron colaborar neste acto e, bueno, para min o considerei como unha honra por ser como son veciña do barrio de Teis e por ter desenvolvido e ter a sorte de estar traballando aquí durante 22 anos da miña vida profesional, pero tamén é misión imposible explicar en pouquiños minutos pois a riqueza e valía e a importancia decisiva da contribución do profesorado en materias comuns. Nestas 4 décadas, tal como nos contaron os directores, bueno, pois para o profesorado de comuns isto foi unha auténtica carreira de obstáculos, porque con cada reforma educativa pois foronse perdendo polo camiño horas de docencia obrigatoria na formación profesional, foise perdendo bacharelato nocturno, materias troncais e persoal nos departamentos, pero ningunha desas dificultades impediu que o profesorado de comuns dese o mellor de si.
En todo momento, por unha vía ou pola outra, aquí sempre se fixeron actividades de innovación educativa interdisciplinares, moitas delas premiadas pola Consellería ou o Ministerio de Educación, tanto a nivel de alumnado como de profesorado. Aí na pantalla pois tedes exemplos de 2 premios literarios, aparte de algúns que salían nas diapositivas que puxo Luís Vilán. Tamén premios no eido musical, tamén recoñecementos a moitas iniciativas como blogs de aula, tamén galardóns da Casa das Ciencias en modalidade física e química e tamén de canguros matemáticos e de rallies matemáticos. Vale, e tamén premios do Ministerio de Educación e da Consellería á creación de recursos dixitais e interactivos e o implemento das TICs no centro. Na diapositiva que ven agora, pois está o exemplo dun deles, o da visita virtual a un parque, pero habería moitos máis que se poderían poñer aí. Vale, o traballo dos distintos departamentos de materias comuns sempre se desenvolveu dentro e fora da aula, facendo que as chamadas actividades complementarias en realidade fosen un ingrediente imprescindible no proceso de ensino-aprendixaxe, dinamizando dun xeito especial a vida do IES de Teis. Por poñer algúns exemplos, a máis dos que xa saíron nas intervencións anteriores, pois estarían as saídas exposicións micolóxicas dos anos 90, o traballo das seccións bilingües de francés con bioloxía e xeoloxía primeiro e logo con matemáticas. Aquí está unha das salidas que se fixeron dos anos de proxecto. Tamén, como mencionaban antes, os primeiros programas comenios nos que nos implicamos máis o profesorado de comuns, noutros programas poñía máis os de formación profesional, aquí está un deles. Vale, os programas Quale, que salieron unhas fotos antes para alumnado e profesorado, e a participación tamén en feiras da ciencia e nas Olimpiadas de Xeoloxía, na que o noso alumnado conseguiu repetidas veces postos de honra. Vale, tamén visitas didácticas tanto de ciencias como de humanidades nas que o alumnado aprendeu a poñer en valor o patrimonio visitado. Vale, e tamén non só observando, senón a veces tamén traballando e limpando cas súas mans. Está por aquí Vanessa Primo, que dá fe do moito que podaron os alumnados nestas saídas. Vale, e tamén a promoción de actividades de divulgación da ciencia no propio centro. Bueno, aparecen aí museo ambulante, actividades da Escola de Minas e a participación en Ministerio de Educación e Ciencia, tanto de Educación Ambiental, que se desenvolveron en Granadilla, Extremadura, en Cantabria, como o de intercambio de experiencias no presente curso se está a realizar con centros de Toledo e Andalucía. Vale, bueno, os clubes de ciencias, que me saltei, que me quedaron aí atrás. Vale, estos son os programas do Ministerio de Educación e Ciencia. Pasamos. Vale. Seguinte. Vale, xa pasamos tamén a mencionar os múltiples proxectos e actividades no ámbito do deporte e a saúde, impulsados polo profesorado de Educación Física, en coordinación en certos casos con clubes da contorna, nos que destacamos pois actividades extraescolares de bádminton e voleibol e loita olímpica, recreos deportivos para alumnado e profesorado do centro, xornadas de confraternización deportiva con outros centros, participación nos programas Xogade e DAFIS en competicións federadas de bádminton, tamén o que é impartición de materias sobre vida saludable, a organización de saídas, e te acabome, charlas coloquios sobre deporte de discapacidade, alimentación equilibrada, primeiros auxilios e deporte no século XXI. Todo este traballo deu como froito diferentes premios acadados polo alumnado a nivel local e provincial, ademais da oportunidade de ser embaixadores da comunidade autónoma galega en Benicàssim, en Burriana, no ano 2011.
A parte disto, falar que no campo da tecnoloxía e na robótica tamén hai que destacar a fabricación dos primeiros prototipos con Lego e o Semeclón, presentados na televisión galega en 2019, tamén a participación en concursos con robots, drons, barcos solares, casas conectadas ata microsatélites, acadando varios premios e unha mención moi especial á participación no presente ano como representantes de Galicia no programa CANSAC da Axencia Espacial Europea. Sumado a isto, está todo percorrido en microelectrónica, programación e fabricación digital, sendo a día de hoxe o IES de Teis o centro punteiro en dotación tecnolóxica en toda a contorna de Vigo. Vale, é certo, recoñezo que nesta exposición faltan físicamente máis fotos, máis nomes, máis alusións, pero bueno, no corazón de todos, no pensamento, está a presencia de todas estas persoas e proxectos e actividades que non me dá tempo de mencionar. Vale, todo este traballo dos departamentos de comuns é moito máis que un simple recordo, un adorno que poñas nun andel ou un logro do que gabarse en redes sociais para que nos dean likes na web. É un traballo profesional e de calidade, feito con auténtica vocación de servizo ás persoas deste barrio neste entorno social desfavorecido. No medio dese ambiente que pon a moita mocidade do barrio en risco de exclusión, o IES de Teis é xustamente o lugar seguro onde estar, onde se acolle toda a diversidade e multiculturalidade. O espazo onde se leva a cabo co alumnado o modelo de inclusión educativa, garantizando así o seu acceso a unha educación de calidade nun contorno acolledor e respetuoso. O profesorado de comuns leva décadas levando adiante este modelo. E o IES de Teis pode prestar ese servicio público imprescindible precisamente por ser o centro que é agora, cos seus departamentos de comuns, os seus traballos e os seus proxectos. Renunciar a este modelo de centro sería deixar a Teis sin un dos seus mellores recursos de promoción social e laboral. Os que me coñecedes sabedes que son unha idealista sin remedio, así que o único que me queda por dicir é que eu tamén teño un sono, igual que Martin Luther King. E o meu soño é que este IES de Teis, tal e como é, con todas as súas liñas educativas, vai seguir dando vida a este barrio 40 anos máis. A continuación vamos a disfrutar dun número musical preparado polo alumnado no que participan Carla Tresandí, Asier Pino de Bacharelato, Matías Castro de Estética e Benestar e o alumnado de Caracterización. Lift me up, hold me down, leave me close. Fence up, but I don't. Sing like keeps fence.
Gracias a todos. Agora temos o prazer de presentar o traballo do alumnado de peluquería, realizado en conxunto polo ciclo superior de primeiro e segundo ano. Para abrir esta exhibición comezaremos con un promotor realizado con plumas e pelo por a alumna de segundo curso, Alicia Villoslada, la cual se encarga de modelar tamén. Pasamos ao segundo peinado, que consta de unha coca con ondas, estilo elegante, realizado por Laura Bárcena, alumna de segundo ano, Ouro de en Galicia Esquí 2023, modelado por Aitana Sabatino, de primeiro ciclo medio. A continuación, Cintia Vicente, de primeiro de ciclo medio, modela con un recollido creativo, cuxo significado é a fermosura e o caos, realizado por Nuria Garrido, ganadora de Galicia en Skill 2025, e alumna de segundo ano de ciclo superior. O seguinte recollido é definido como futurista, modelado con Marina Macei, de primeiro curso de ciclo medio, realizado por Ori Borel, Sandra Alonso e Pablo Puime, de segundo de ciclo superior. Agora modela Rocío Pereira, de primeiro ciclo medio, con un sombrero realizado con seu propio pelo, estilo
ano 1920, realizado por Sergio Coello, de segundo de superior. A continuación, un recollido realizado por Karen Bastidas. Trátase de un estilo vanguardista e o modela Ángela Sestero, ambas de primeiro de ciclo superior. Agora pasamos con un recollido que nos recorda ao noso lado máis salvaxe, adornado con escamas de canecalón, feitas á man. Foron realizadas por Catalina Canales, alumna de segundo ano do ciclo superior, e modelado por Nayara Novo, de primeiro do ciclo superior. Por último, cerramos con un homenaxe á Navidad realizado por Loreto Doval e Estina Pena, modelado por Fanny Vázquez, todas de primeiro do ciclo superior. Agora imos con un bloque formado por 3 profesoras que representarán áreas clave do centro. Mercedes Fernández, xefa do Departamento de Informática, Lourdes Murel, profesora e xefa do Departamento de Imaxe Persoal, e Patricia González Pardo, coordinadora de Erasmus. Sí, Mercedes. Hola, buenos días a todas y todos. Me corresponde en mi intervención contaros la evolución del Departamento de Informática en TEIS. Pues bien, lo primero que quiero decir es que la andadura de la informática en TEIS ha sido, desde el principio, un proceso continuo de dignificación de la formación profesional. Y ha sido una historia de éxito, el éxito desde el primer momento hasta el éxito actual. En el año 1985 se abre este centro y se implanta en él la formación profesional de segundo grado de informática. Pues bien, lo primero que sucede es que se produce con una gran acogida de alumnado. Desde el primer curso teníamos una gran cantidad de alumnado matriculado en ambos cursos, tanto en el diurno como en el vespertino. Alumnado con unas grandes expectativas y con unos perfiles de edades y de niveles académicos muy variados. En el turno de vespertino había numeroso alumnado con estudios superiores, de tal manera que era muy habitual tener alumnado de edades superiores a las edades que teníamos el profesorado que impartíamos clases allí. Mi intervención quiere, sobre todo, poner en valor al equipo humano que inicia el proceso y al equipo humano actual. Del profesorado que comienza esta andadura, yo diría 3 calificativos: pionero, entusiasta e implicado. Yo me atrevería a decir que casi nacimos plurilingües. Recuerdo aquellos manuales tan poco amigables
fotocopias de fotocopias que estaban escritos en inglés y eran nuestros manuales del sistema operativo, de COBOL, de Fortran, de RPG. Esos manuales se utilizaban en las aulas tanto por el alumnado como por el profesorado. En los primeros cursos era impensable tener libros de texto para el alumnado. Y además, los libros de consulta que utilizábamos el profesorado, con unas mínimas garantías de profundización en la materia, estaban escritos en inglés. Además, enseguida disfrutamos del resultado del trabajo de un compañero de departamento que era Dámaso Hernández, que con un editor hexadecimal localizaba los mensajes en inglés del sistema y del editor de textos que era el WordStar y lo sustituía por su correspondiente mensaje en gallego. En los 80, en TEIS, en nuestros equipos, no había carpetas, teníamos cartafoles. Bien, en cuanto a las empresas, la práctica en las empresas, contaros que lo que ahora es la formación en empresa, que hace nada era el módulo de FCT, en aquel momento se llamaban las prácticas en las empresas. Pues el alumnado de informática de TEIS realizó prácticas en las empresas desde el primer momento, cuando éstas eran de carácter voluntario. Y a mí me gustaría recordar aquí la implicación de Manuel Puga, que inició en los primeros contactos con las empresas de Vigo. Claro, cuando las prácticas pasan a formar parte del currículum, se convierten en obligatorias, ¿qué sucede? Que no tenemos empresas. Entonces, el profesorado del Departamento de Informática se dedica a ir puerta a puerta, empresa a empresa, explicándole al empresariado qué es esto de la FP Informática, en qué consiste, qué contenidos tiene, qué es esto de tener alumnado en prácticas en su empresa. Y os diré que, de nuevo, una historia de éxito. Fuimos capaces enseguida de establecer una comunicación continua, fluida y sobre todo basada en la mutua confianza, que derivó en una gran contratación de nuestro alumnado por parte de las empresas, contratación que se ha mantenido a lo largo del tiempo. Aquí me gustaría recordar a nuestras compañeras del departamento de FOL, Esperanza Hernández y Paloma Pozo, que hace ya 27 años que iniciaron las jornadas de orientación ao emprego en TEIS. Ahora os voy a contar un poco cómo era ese equipamiento inicial para que os deis cuenta de la evolución. Disponíamos de un solo espacio que la llamábamos la sala de ordenadores, que se correspondía con los talleres 1 y 2 de informática. En esa sala había 12 equipos que eran los Bull Micral 30. Esos equipos tenían 2 disqueteras de 5,25 de simple precisión. O sea, con una capacidad de almacenamiento de unos 360 K. Para que os deis cuenta, hoy en día necesitaríamos 14 disquetes de esos para poder almacenar una sola foto de nuestros móviles actuales. La CPU era un procesador Intel 8088 de 4,77 MHz. En la primera disquetera teníamos el sistema operativo MS2. Y en la segunda disquetera, en la segunda disquetera, teníamos el intérprete BASIC y el compilador COBOL. Nuestros alumnos en esa sala de ordenadores hacían prácticas de comandos de MS2, prácticas de programación en BASIC, prácticas de programación en COBOL, prácticas de tratamiento de textos con el editor que era el WordStar. Claro, esos equipos no estaban conectados en red. Sin embargo, TEIS se convierte enseguida en un centro pionero, porque enseguida se realiza una instalación de red local para nuestros equipos informáticos y además, en los primeros años,
se desarrolla una aplicación para la gestión del alumnado que luego perdura durante muchísimos cursos hasta que por fin es sustituida por el software que ya suministra la Xunta. Todo ello gracias al trabajo incansable de nuestro compañero Dámaso Hernández. Bueno, vamos a pasar a la actualidad. Yo diría del equipo humano actual, del profesorado de informática actual, que sigue siendo entusiasta, sigue estando implicado, pero además se ve obligado a estar muy actualizado y altamente especializado. El gran caballo de batalla de nuestra familia es el esfuerzo personal que se requiere para la preparación de nuestras clases. Mantenerse actualizado y lograr un dominio con alta especialización de las distintas materias solamente es posible con el entusiasmo y la implicación del profesorado. Quiero contaros que en relación con este tema, en relación con la especialización imprescindible del profesorado, en el Departamento de Informática, desde hace ya varios cursos, hemos diseñado y consensuado unos agrupamientos de módulos por áreas temáticas para facilitar esta especialización. Eso se tiene en cuenta en el momento de la elección de módulos, en lo posible. Bien, es una forma también de solventar el hecho de que la normativa de elección del profesorado pensada para la ESO y el bachillerato no se ajusta en absoluto a las características y a las necesidades de la formación profesional, al menos en esta familia. También contaros que desde hace ya mucho tiempo en el Departamento de Informática hemos realizado otro proyecto, traer profesionales del mundo de la informática, del mundo de la empresa de la informática a nuestras aulas. De manera que desde hace ya muchos cursos estos profesionales informáticos realizan talleres prácticos en el aula para nuestro alumnado, dan charlas en el aula y conferencias en el salón de actos. Bien, en cuanto al equipamiento actual o las dimensiones actuales, os diré que la infraestructura de red del centro de TEIS tiene en la actualidad alrededor de 1.500 usuarios. Tenemos alrededor de 800 equipos en TEIS. El Departamento de Informática está formado por 45 profesionales. Tiene una matrícula que supera los 800 alumnos. Mantenemos, administramos y gestionamos 14 talleres. Los equipos dentro de esos talleres, sin tener en cuenta los equipos portátiles, rondan las 430 unidades. Pero además, en cada uno de estos equipos, cuando el alumnado o el profesorado accede al mismo, puede seleccionar el arranque entre 4 sistemas operativos distintos. ¿Eso qué significa? Significa que el alumnado de cada turno que comparte el mismo equipo está trabajando en exclusividad con 2 sistemas operativos. Es como si tuviésemos 4 equipos en un equipo. Disponemos o tenemos 10 servidores para dar el servicio de infraestructura de aulas y el servicio de administración del centro. Hay más de 2 kilómetros de fibra y más de 24 kilómetros de par trenzado. Las dimensiones de esta infraestructura superan con creces el tamaño medio de cualquier pyme. Además, tenemos aplicaciones propias. Nuestra aplicación de aulas, entre otras muchas cosas, realiza de forma muy eficientemente el sistema de incidencias en el aula. Cuando se produce cualquier contratiempo en un equipo en el aula, no se interrumpe la clase. El alumno no interrumpe la clase. Registra la incidencia en esta aplicación. Y en poco tiempo
un miembro del equipo de mantenimiento entra a resolverla. Y si es necesario, se sustituye rápidamente el equipo por otro que está preparado con el software para ello. Tenemos previstos 2 equipos de repuesto por taller. No quiero que se me olvide nada. Bueno, pues no se me olvida nada. Yo quiero finalizar mi intervención con un reconocimiento en primer lugar, al equipo de profesorado que curso tras curso realiza la labor de ser tutor de prácticas en la empresa. Mi reconocimiento al equipo de mantenimiento, que nos garantiza que todo funcione. Básicamente, nos garantiza que podamos impartir clases. Para nosotros, los equipamientos de hardware y de software no son un elemento adicional o complementario de nuestra labor docente. Nuestras aulas no son aulas con ordenadores, son talleres informáticos. Mi reconocimiento al equipo plurilingüe, que con su participación, su involucración voluntaria en la oferta plurilingüe, nos permite en estos momentos ofertar todos los cursos de especialización, los 4 cursos que ofertamos, el ciclo superior DAN y el ciclo superior DAO en la oferta ordinaria presencial en plurilingüe, un total de 8 cursos. Este equipo está formado por 7 profesoras, por 7 miembros. Mi reconocimiento al equipo streaming, que es un equipo mixto formado por profesorado y por alumnado, que nos permite retransmitir de forma muy habitual por streaming determinados talleres que realizamos en las aulas y determinadas charlas o conferencias en el salón de actos. Y es muy importante porque eso nos permite hacer partícipes de esas actividades al alumnado de distancia y al alumnado de otro turno distinto al turno en el que la actividad se celebra. Y por último, mi reconocimiento al profesorado que curso tras curso, y como ya sabéis con gran éxito, se implica en la participación del campeonato Galicia Skills y en el programa Innovatech. Muchas gracias a todos. Hola, bo día. Bueno, gracias por asistir ás autoridades, a todas as persoas, os antigos directores, por Dios. Isto para mí é unha emoción estar aquí, dou gracias ao departamento porque pensou en min para isto. Estou emocionada, porque isto son 40 anos maravillosos. Os que me coñecedes sabedes que eu son a firme defensora da FP. É do meu departamento de imaxe persoal, esta é a miña casa, aquí hai moitas persoas que saben todo o traballo que fixemos xuntos e xuntas, bueno, grazas a todos. Entón, eu vou a facer un repasiño rápido do departamento de imaxe persoal, porque despois, como ben sabedes, as persoas que levamos aquí moito tempo, fomos quen comenzamos programas europeos. Entón, vou a facer unha pequena intervención de programas europeos a continuación da imaxe persoal, me refiro, para que despois darlle paso a Patricia e outras persoas que continuaron, que están aquí presentes, sí, que continuou con programas europeos. Entonces, aquí empezamos, como ben explicou Antonio, no ano 85, coa famosa FP1 e FP2. Acordades, xa explicou el como foron os cursos que chegaron, fomos implantando paulatinamente as tacabarcos, co terceiro famoso de FP2, e despois foi cambiando. Recordades entonces que primeiro empezamos coa garantía social, sí, recordados a garantía social, os PCPI famosos, sí, graus medios, graus superiores, e ao principio tiñamos moi pouquiños, sí, tiñamos solamente pois grau medio de peluquería, grau medio de estética personal decorativa, que se chamaba así, acordádevos que era de un ano, de 1.300 horas, unha cousa así, e o de asesoría de imaxe era de 1.700. O sea, isto foi evolucionando. Despois fomos cambiando. Ui, isto anda solo. Anda solo, sí, dádelo a poñer vos.
Eu creo que non lle dei, pero bueno, non importa. Estaba intentando ver se vai para atrás. Bueno, non importa, da igual. Despois fui a oferta educativa, fui evolucionando aí está, hasta a actualidade, non? Que xa temos todos os superiores, prácticamente temos todo o catálogo, incluído caracterización de imaxe, da familia de imaxe persoal. Pero bueno, fui evolucionando moito ao longo do tempo, non me vou a parar aí porque xa se explicou a FP Duá, a FP a distancia que está pendiente, etc. Continuamos, ahora sí podes darlle para diante porque a mí non me... Aquí temos, xa vedes, o noso alumnado de peluquería aí facendo demostracións de FP básica, perdona. Aí vale, perdona, hacia allí, hacia allá, no hacia la pantalla. Bien, hacia allí, no hai problema, eu a toma todo. Unha alumna de caracterización, sí, de FP básica, e moi importante, a ver, este departamento, eu que teño que decir, vou non decir xa antes de concluir, que é un departamento moi dinámico, moi proactivo, que se apunta a todo o que decimos. Ao principio, mellor pode decir que é isto que me están propoñendo, pero sempre se traballou en equipo e sempre se participou. Dou gracias antes de que non se me olvide as direccións que están aquí sentadas, a Fernando, a Antonio, a Luís, a Agustín, porque a este departamento sempre o apoyaron. Teño que decir que houve un ano nefasto que non o apoiou e foi cando nos deixamos programas europeos. Teño que dicirlo. Teño que dicir tamén que non sempre tuvemos apoio da Dirección Xeral, non está ahora aquí a Directora Xeral, cando fixemos programas europeos. O único que tuvemos que pelear moito, e sábenos aquí os delegados territoriales, foi pola ampliación. Peleamos coa axuda das direccións e fomos conseguindo pouco a pouco, tamén con informática. Eu teño que dicir eso, que sempre tuvemos apoio das direccións, e iso hai que recoñecelo. Entón, este é un departamento moi activo, pero tamén houve personas detrás. Estou encantada do que dixo Alicia. A min gusta, este é un centro de FP, todo o mundo sabe. E os presupostos, aquí comuns ten vos presupostos, tiña vos presupostos, eu acórdome das negociacións na Comisión Pedagóxica, sí, tiña vos presupostos gracias á aportación de FP. Pero eu estou encantada, as miñas mellores amigas aquí tamén, aparte das miñas compañeiras de FP, son personas de comuns, eu creo que enriquece. Pero non nos olvidemos, que este, a ver, chicas, eu teño amigas en secundaria, teñen 100 anos de presuposto. Ou non? Tiñamos de presuposto nos años 90, e nos aquí tiñamos, ou non, 10 veces máis, 15 veces máis, 20 veces máis. Entonces, viva la FP! Seguindo. Viva la FP con Milena! Bueno, xornadas de orientación entre en agosto, aquí, bueno, gracias ao alumnado da asesoría de imaxe que está agora aquí, tamén ao profesorado da asesoría de imaxe que traballaron duro, o profesorado de FON tamén, que xa se reconociu que traballou duro. Bueno, visitas profesionais, estábamos todo o día en danza, o outro día acordábame con eles que marcha Alejandro, íamos para os medios con 2 autobuses de alumnado, facíamos cousas así. Estábamos todo o día por aí en danza, que hai profesores que din, sí, estábamos todo o día facendo cousas. E a nivel profesional moito, pois, cosmética, dermatalia, íbamos a vela a Madrid, en tren, en autobús, sí, moito con común, fixemos moitas cousas sempre, toda a nosa trayectoria de ir ás excursións micolóxicas, acórdome maravillosas, da casa a Domus, a Escola Galega de Consumo, e despois tamén moitas actividades de tipo profesional, claro, porque íbamos a facer prácticas a Mondariz, etc. Moi importante esta parte social tamén, a colaboración con Espanaes, moito tempo, despois desfiles con Goimar, coa Escola de Moda de Goimar, con audiovisuales de Bouzas, que nos axudaron algúns unhas xornadas de orientación tamén, con Manuel Antonio, seguro que me esquezo de algo. E ojito, que yo tenéis un tema de innovación tamén con educación. Entonces, non os olvidéis. E despois, bueno, perdón, ahora, nuestros éxitos maravillosos, nuestra medalla de oro en el Spain Skill que fomos a Canadá, madre mía, qué aventuras. Siguen tendo medallas en estética, en peluquería, gracias a todas las profesoras que promoven esto tamén. Vale, aí estaremos, a nuestras chicas.
outra competición avesa, o colorar, seguro que me deixo algún, porque me foi difícil atopar fotos, pero, bueno, aí estamos. E despois tamén moito aquí neste centro que se fixo, ou que se está a facer aínda, moito plan de formación de profesorado, prácticamente tiñamos un cada ano, que si de cosmética, que si aparatoloxía, que si de peluquería, cada ano había un, siga habendo, despois formacións, ali está a Paquita, quero recordar, verdad, Mercedes, o sea, formacións específicas para peluquería, para estética. Acordades vos do curso de higiene postural, que hai que repetilo, que se fixo para todo o centro, maravilloso tamén, sí. Moitas actividades en ese senso. Sí, aquí temos algunhas fotos de congresos. Aquí no congreso, eu creo que do 2018, que fixemos un congreso para a Consellería de Educación de FP para toda Galicia. E fixos aquí neste centro e colaboraron o alumnado de profesorado, e temos a Mercedes con un dos ponentes, bueno, premios. Aquela era a sala onde, aquí está, esta sala, o día do congreso. Está o profesorado de imaxe persoal aí en primeira fila. Una más. Entonces, bueno, despois tamén, gracias aquí a mis queridas Sonsoles e Concha. Dadlle un aplauso, venga. Venga. Dadlle un aplauso. A parte das seccións bilingües que tuvemos que xa asistían con bioloxía e demais, isto foi o primeiro proxecto de estética hidrotermal en inglés, costou lo suyo, pero salimos adiante. Non atopei fotos de cando fomos a temos algúns vídeos moi simpáticos. Agora continua Beatriz con estética hidrotermal en francés, tamén cos graos medios. Por tanto, aquela é unha foto acordadvos que tiñamos asistente de linguas viña para a estética hidrotermal, pero compartíamola con todo o centro. Recordádele, verdad? Que daba clases tamén, sí. Pois é un vídeo que temos dunha demostración de aromaterapia, algo así. E este da estética hidrotermal agora en francés. E, bueno, despois, a ver, isto traballei un máis ao principio, pero despois participou prácticamente, bueno, varias profesoras aquí presentes participaron. Traballamos moito nas cualificacións profesionais. Cando veu a reforma de FP, varios anos, traballando en desarrollo das cualificacións profesionais, indo a Madrid prácticamente cada semana. Despois, profesorado deste centro e doutro, participou no desenvolvemento dos currículos, moito ir a Santiago tamén, e moito traballar. E despois, bueno, este xa foi unha cousa miña que coordinei os contidos da formación profesional online dos 2 graus de estética e beleza, estética integral e bienestar, bueno, que son actividades que se van facendo ao longo do tempo e que, insisto, moi participativas. Vou rapidamente, deixo a Patricia. Nos comenzamos con Concha con Sonsoles e despois empezou a implicarse todos os departamentos de Comúns tamén. De verdad, gracias a todos os directores que sempre apoyaron isto, gracias á Consellería, porque as primeiras financiacións viñeron da Consellería. Pois xa nos facíamos solicitudes e conseguíamos a nivel europeo. As primeiras financiacións viñeron da Dirección Xeral, hai que recordarlo. Entonces, chegamos, estamos moi tolas, tuvemos ao mesmo tempo 4 programas ao mesmo tempo. Tiñamos de profesorado, chamase Leonardo. Hai xente que non se acorda, pero empezou así. Entón, tiñamos nos dieron un dineral que coordinábamos nós con Francia, Portugal e Italia. Tiñamos mobilidade de alumnado que empezou sendo de 3 semanas e despois pasou a FCT, os 3 meses. Mobilidade do profesorado, tiñamos un programa de convenio e tiñamos un grombi que é como un convenio de adultos. Bueno, houve un momento, gracias tamén a que as direccións facilitaban, excepto o año nefasto, dábannos a mí 5 horas de reducción, recordo ben, e a vos tamén vos daban 1 ou 2 horas de reducción, e iso axuda, porque senón tamén temos onde cuidado de momento, traballamos moito por recoñezo que todo non pasamos ben. Abrimos, eu creo que, a ver, po alumnado, eu daría o premio Nobel ao que inventou Erasmus, así directamente. Fixo máis por Europa que todos os políticos xuntos, desde o meu punto de vista. A cabeza. O profesorado, por favor, que ao principio estaban reacios, os programas de acordades vos de idiomas, permitiu que o profesorado se fora soltando e participar. Entón, por Dios, Leonardo, Sócrates,
vai agora continuar Patricia, pero de aí houve vamos, 4 ao mesmo tempo, quizás o máis potente foi este, acordádesvos, aí van a aparecer fotos de jóvenes desde aí en Mondariz, en Portugal, o primeiro programa que tuvemos, con Portugal, Francia e Italia, despois moito de mobilidade, despois, a ver, se teño que numerar todos non acabo nunca, pero informática vai Rumanía, a Malta, imaxe persoal iba a Finlandia, Bélgica, Holanda, Portugal, Italia, Francia, como uno. Así. Lituania, vieron os lituanos aquí tamén, porque había mobilidade de profesorado, viñan aquí tamén as profes e alumnado, por aí hai algunhas fotos ali, aquela é unha foto de alumnado de Finlandia aquí. Vemos aquí mobilidade do profesorado hasta en pleno inverno e de alumnado, distintos programas, sí, distintas reunións aquí na biblioteca, na parte alta da biblioteca. Este foi moi simpático porque era un programa de adultos que promovía un centro Ergen en Noruega e isto estuvo moi interesante tamén pues aí temos a Concha, jovencita trabajando e ali temos unha imaxe de un pouco publicitaria como se organizaba e que país participa tamén convenios con Youth in Europe e agora vou deixar pasar a Patricia e por último o Festival de Le Mans de Francia, seguro que me olvido de algún, sí? Pero bueno, é para que vexamos unha idea xeral de como comenzaron os programas europeos que continuaron. El año nefasto tomaron as riendas Luís, Puga e Mila e despois xa veu primeiro Patricia, foi Agustín que se fixo cargo, despois Patricia, sí? Entón, bueno, que siga a senda e ahora Vanessa. Gracias a todos. Hola a todos. Muchas gracias por estar aquí. Para mí es un placer estar representando al centro en la parte que me tocó, que fue los programas europeos del 2014 al 2023. Como ya sabéis, ahora la coordinadora es Vanessa, que está haciendo una muy gran labor y quiero agradecer que haya continuado cuando yo lo haya dejado. Y también quiero agradecer a mis compañeros de penurias, a Juan Carlos, que está al lado sentado de Vanessa, porque sin él no se habría podido llegar a hacer lo que se hizo. Y muchos otros compañeros que también han colaborado desinteresadamente. Entonces, bueno, antes de pasar a contar así un poco, que básicamente son así un montón de fotos y de historias, pues quería agradecer a todas estas personas que me ayudaron muchísimo y sobre todo al equipo directivo, que en mi caso me tocó, pues fueron Luis y también Agustín. Vale, entonces, lo que yo voy a contar es esta etapa, la anterior pues fueron otras personas y bueno, esto es lo que cuento yo. Cuando yo llegué, había simplemente en ese momento 3 becas Erasmus, ¿vale? Que eran para ciclos superiores, pero también fue cuando se empezó a producir el cambio todo en la FP y pudimos aprovechar los proyectos que tenía la consellería, que fue como nos iniciamos, que había montado un consorcio. Entonces, pues de ahí yo fui aprendiendo poco a poco, son cosas nuevas que van apareciendo y nos unimos a los proyectos de la consellería y también creamos nuestros propios proyectos, ¿vale? Los números son esos, bueno, básicamente lo que quieren decir es según a qué sector vaya determinado, si a ciclos superiores o a ciclos medios y FP básica. Vale. Después también tuvimos algún proyecto así tipo 101. Bueno, ahora han cambiado, pero bueno, vienen a ser lo mismo que básicamente pueden ir alumnado y profesorado a realizar estancias, tanto de aprendizaje como de observación, como prácticas, como estudios, ¿vale? Nuestro gran hito fue la consecución de la acreditación de la Carta K120, que es como una chapa que dice que somos muy buenos haciendo las cosas y eso nos garantiza una financiación de forma automática.
Es decir, teniendo esto y la carta Eche, yo ya la heredé, gracias a Dios, la heredé. Supongo que me parece que lo dijeron que Concha o Sonsoles lo hicieron la primera vez, creo que recordar. Luego la tuvimos que renovar porque, bueno, estas cosas con el tiempo van cambiando y se pierden. Pero gracias a esas dos acreditaciones y la carta Eche, nos permite seguir teniendo hoy en día becas para todos. Y sin eso hay que solicitarlo, pasar un proceso selectivo muy complicado. Bueno, no es fácil. Como ya dije, participamos en los consorcios de la Consellería en sus tiempos. Hicimos movilidades de todo tipo para FP básica, ciclos medios, para ciclos superiores y la RT es de recién titulados. También alumnos que dejaron de ser del centro, digamos que ya no estaban cursando, tuvieron esa posibilidad. En cuanto al profesorado, hay dos formas. El job shadowing, que consiste en, bueno, voy a observar lo que están haciendo en otros centros o en empresas, o también hicimos, bueno, profesorado acompañante, que sobre todo para los alumnos de FP básica es importante porque muchos de ellos son menores de edad y entonces necesitan, nunca han salido muchos de Galicia y también de ciclo medio, ¿vale? También se hicieron cursos de formación estructurado, es decir, cursos que hay dentro de la Unión Europea, se pueden consultar y pues aprendes pues diferentes técnicas e incluso, bueno, pues habilidades diferentes. Y sobre todo, el objetivo principal, que para mí es el más importante, es que es un proyecto de centro, ¿vale? En el cual hay que implicar a toda la comunidad educativa. Esto es para mí lo más importante y siempre que fue mi labor de que todo el mundo pudiese beneficiarse. Vale. Espera, allí, ¿no? Vale. Quería enseñar que hemos salido varias veces en el periódico, y a mí uno de los que más me gustó fue el de Martín. Está Luisa aquí como profesora, que fue la que lo llevó, y fue el primer alumno de práctica de este centro que pudo conseguir una beca Erasmus y se fue a Portugal a hacer unas prácticas. A raíz de eso, le entrevistaron en el Faro de Vigo y salió. Y básicamente, bueno, pues decía que gracias a poder haber continuado en la FP básica, que es una oportunidad muy buena, pues continuó a estudiar. Y ahora no sé dónde me decía Luisa, que la vi, pero no sé si está, que estaba ¿dónde está Luisa? Está en el Centro Médico de Tui trabajando como auxiliar de enfermería. Es decir, la evolución de las personas gracias a este tipo de programas hace que se recuperen y que se inserten y que sigan con ganas de aprender. Y para mí eso es lo más bonito de todo. Después aquí tengo otros alumnos que fueron de ciclo medio, que decidieron, bueno, les pedí que me grabasen un vídeo, no lo voy a poner, pero bueno, está en la web del centro, contando su experiencia en las prácticas de FCT, y estos eran de ciclo medio, fueron de los primeros, estos fueron con una beca de la Consellería. Estos otros chicos también fueron alumnos de ciclo medio, pero en la especialidad, o sea, en la modalidad de esta de recién titulados. Es decir, que ya habían acabado y estuvieron 6 meses. Es decir, 6 meses. Y estos dos de aquí son de informática y la otra chica estuvo en peluquería. Bueno, alumnados de ciclo medio de superiores, alguna alumna de aquí que todavía está estudiando aquí, empezó esta chica de pelo rizo de aquí, todavía está en el centro estudiando ciclo superior. Esta chica participó en una feria con la empresa en Portugal que tenían. Bueno, fue estupenda la experiencia que tuvo. Después especial, mis dos alumnos más queridos. Me estoy emocionando. Y quiero decir queridos porque fueron de los primeros que se fueron a Holanda. Va a Brainport. Y a raíz de ellos pudieron ir más. Entonces fueron los pioneros. Y bueno, llegaron allí en una zona que en ese momento no se conocía, que era Brainport Eindhoven.
y que, bueno, es una zona de gran emprendimiento. Ellos se caracterizan con el Silicon Valley de allí. Y bueno, la verdad que yo fui allí a verlos, me encantó la experiencia. Estas cuando aparecimos en el periódico, porque bueno, claro, todo esto llamaba mucho la atención. Estamos hablando ya hace bastante tiempo, esto fue antes de la pandemia. Y a raíz de ellos, que fueron, tuve más alumnos. Ay, perdón, que me fui para atrás. No me voy a poder ir para atrás. Aquí está. Y si veis, pues también aparecieron en Antonio, que fue con Saúl y Miguel, que está allá a la derecha. Aparecen periódicos en Holanda, así como veis, no está en castellano. Apareció en la prensa local, después fueron otros, Siana, etcétera, también, que fueron como los padrinos. Bueno, después tenemos las movilidades estas del profesorado y tengo aquí a las dos Mercedes. ¿Sí? ¿Dónde están? Mercedes, cogí vuestras fotos para poneros ahí, que fueron a hacer una movilidad de shadowing, pero al mismo tiempo, pues aprovechas y vas a ver a tus alumnos que están haciendo las prácticas de PCT y ves cómo se desenvuelven y el orgullo que es. Y ahí tengo que agradecer también la labor que hicieron las profesoras en convencer a los alumnos, que a veces son más reacios a ir, porque bueno, da un poquito de vértigo cuando nos vamos, ¿no? También profesor como Juan Carlos, que fue a Albania, bueno, pues a ver empresas para ver si se cuajaban contactos, si no, para que nuestros alumnos pudiesen ir, tener más oportunidades. A veces vamos, se consiguen contactos, otras veces no. Bueno, es como todo, hay que echar la caña, ¿no? A pescar. Aquí tenemos a Marta, que también estuvo en un Joe Shadow en Alemania con un colegio para ver si también podíamos hacer contactos. Hortensia, con Ana, que también fueron a hacer un Joe Shadow en Florencia. Bueno, poquito todos, ¿no? Este salió ya antes en una diapositiva de otros. A mí esta me gustó mucho porque fuimos portada del Faro de Vigo. Es portada del Faro de Vigo. A mí eso me parece un orgullo. ¿Y por qué? Porque en ese momento, desde el centro, se organizó, bueno, lo organizó la Consellería, pero pidieron colaboración al centro y al departamento de programas internacionales para poder enviar a los alumnos a hacer prácticas en el centro al extranjero, allí en Brainport. Y entonces venía Tinus, que todavía sigue viniendo, que es este señor aquí de pelo blanco que está en el medio, para hacer las entrevistas y ver si, bueno, conseguirles esas oportunidades en el extranjero. Esta es la portada, la del lado izquierdo, pero volvimos a aparecer otra vez en el Faro de Vigo. Bueno, son fechas distintas, yo ahora mismo no alcanzo a ver bien. Hemos salido varias veces en el Faro de Vigo. Aquí otro, cuando creamos nuestro primer consorcio con las universidades, que para mí esto fue otro gran hito que marcó la diferencia, porque un centro de FP se codea con las universidades. Con eso digo todo. Al mismo nivel. Porque los ciclos superiores estamos al mismo nivel que las universidades con los 2 primeros años. Y eso lo quiero recordar. Por eso podemos hacer este tipo de cosas con los ciclos superiores. Entonces creamos un consorcio en el cual teníamos centros como nosotros en diferentes partes de España y pues universidades en diferentes países, ¿vale? Es una foto también de otro proyecto, tuvimos varios, ¿vale? Y luego pues nos permitió a realizar acuerdos interinstitucionales con diferentes universidades. Aquí está Luis con la Universidad de Girocastra y Lourdes también. ¿Te acuerdas, Lourdes? Sí. Otra movilidad que hicimos, que fui yo con Luis a Montenegro, también para llegar a acuerdos. Tuvimos alumnos en las aulas y en las empresas. Este alumnado de Albania estuvo en empresa
Isto foi un trabajo personal de Juan Carlos y mío, que estuvieron en las empresas. Dime, Juan Carlos. Ay, perdón. Sí, perdón. Perdón. Se me coló. Este es de Georgia, perdón. Y estuvieron en empresas y después fuimos a verlos pasado el tiempo. Juan Carlos, ¿qué nos dijeron? ¿Qué nos dijeron? Dilo alto. Que estaban muy agradecidos y que había sido una experiencia que había cambiado sus vidas. Es decir, el Erasmus no solo cambia la vida nuestra, de nuestros alumnos, sino la vida de otras personas con las que colaboramos. Y esa es la grandeza del proyecto Erasmus, que no solo ofrecemos oportunidades a los nuestros, sino a los de los demás. Y eso me gustaría dejarlo muy claro, porque a veces no se entiende. Y luego tuvimos también alumnos en Bosnia. Estos vinieron a hacer prácticas. Los de Bosnia estuvieron en clase. Recibimos a profesorado variado, incluso que a veces no teníamos proyecto, como el profesorado que estuvo de Kenia, porque aprovechas y vienes a un centro y como colaboras con varios centros, pues también que vengan aquí. Entonces tuvimos profesorado de Kenia aquí con Agustín. ¿Te acuerdas, Agustín? Aprovechamos al profesorado que tuvimos también haciendo visita aquí de Bután, los primeros que vinieron, porque luego vinieron unos segundos, yo ahí ya no era coordinadora, y los llevamos también a la Universidad de Vigo, al CPD que tienen ellos, pues bueno, porque eran de informática y estaban interesados. O sea, colaboras desinteresadamente con otros centros. Pero a ver. Y por último, también colaboramos con la consellería. Bueno, uy, no, esto no lo quería poner. Uy, perdón, voy para atrás un momento. Me he liado con el mando. No sé si he empezado de nuevo. Bueno, da igual. No, esta no. Esta. ¿Podemos poner la mía? No sé. O ya no sé. Bueno, da igual. Y por último, también colaboramos con la consellería y la consellería, lógicamente, nos aportó ese primer paso, pues en realización de jornadas de formación, de promoción de los proyectos Erasmus. Ah, vale. Vamos, estamos la última, casi es que de las penúltimas. Un momento. Aquí, esto un vídeo promocional en la cual los alumnos contaban pues su experiencia, pequeños todos, había alumnos de diferentes tal, y bueno, yo también colaboré y en otro programa que se hizo de Internacionaliza tu escuela, que es para, bueno, para que todos los centros puedan empezar. Y entonces es un programa que hacía la consellería. Ahora tiene otros y tal. ¿Qué impacto y qué beneficios tiene? Bueno, los que hacen la FCT, pues lógicamente su currículum mejora su empleabilidad, sus competencias lingüísticas, para los profesores mejora su práctica docente y se convierten en impulsores. Mayor impacto, vemos que continúan estudiando. Es un elemento motivador y un reconocimiento al ISDT. Y con eso creo que ya me excedí mi tiempo. Muchas gracias. A continuación subirán á mesa as representantes da biblioteca e do proxecto de igualdade, que forman parte activa da vida do centro. Son Lorena Carrasco, Mercedes Pose e Ana Rúa. Vai falar Mercedes. Prezas autoridades, membros da Inspección Educativa, profesoras e profesores, alumnado ou exalumnado e todas as persoas que dun xeito ou doutro formades parte da historia do centro.
Grazas por asistir a este acto de celebración do 40 aniversario do IES de Teiz. Son Lorena Carrasco, profesora de Lingua Galega e Literatura, coordinadora da Biblioteca do Centro, que é o motivo polo que me estou a dirixir a todas e todas vos. Dedicarei o meu discurso a falar da evolución da biblioteca, dos cambios que sufriu dende os anos 80, sendo unha biblioteca típica de finais do século XX, ata se converter nunha biblioteca plan B do século XXI no que nos atopamos. Eu levo neste instituto 7 anos, 6 como coordinadora do equipo de biblioteca. Pouco tempo se o comparamos coas 4 décadas que estamos a conmemorar. Así que antes de nada gustaríame comezar pedindo desculpas, primeiro porque seguramente van quedar sen dicir moitas cousas importantes das primeiras etapas en da que xa foron apuntando cousas as persoas que falaron antes, e segundo por todas as persoas que non vou nomear, pero que foron pasando pola biblioteca en todos eses anos e que traballaron arreo acorde cos tempos para facer que esta funcionase. Hoxe celebramos 40 anos de vida, de aprendizaxes, de ilusións, de retos, de convivencia e, como non, de evolución, de cambio. E se hai algo que cambiou en todo este tempo é a biblioteca. Botou a andar baixo a dirección de Antonio Vázquez no curso 87-88, cando se creou un espazo específico para ela. Os seus inicios foron os inicios dunha biblioteca escolar como calquera outra da época. Se botamos a vista atrás, recordarémolas. As máis das veces eran pequenas, silenciosas, podían estar anexas a algunha aula, e os protagonistas, os libros, agardaban detrás dunha vitrina de cristal pechada con chave a que algún alumno ou alumna, quizáis castigado, os viñese liberar. A nosa non era pequena, nin estaba anexa a ningunha aula, pero sí era bastante escura porque apenas recibía luz natural. Seguramente era máis silenciosa do que o é hoxe en día, e tamén tiña vitrinas de cristal nas que se gardaban aqueles libros que pouco alumnado consultaría seguramente e que, por certo, daquela, cantos máis fosen, mellor. A finais da década dos 90, durante a coordinación do profesor Anxo Pintos, produciríase unha primeira gran reforma, tentando que desaparecesen as vitrinas pechadas e poñendo ordenadores. Tras estes inicios, en torno ao ano 2005, viría unha segunda etapa con Alicia López, na que se levaron a cabo os primeiros intentos para entrar no plan de mellora de bibliotecas escolares que comezaba a súa andaina por aqueles anos e que supuxo unha etapa de modernización porque foi entón cando se incorporou o programa de xestión meiga que hoxe en día o profesorado que traballamos ali traenos de cabeza, pero que daquela supuxo un avance moi significativo. No curso 2016-2017, baixo a coordinación de Gabriel Sánchez, profesor do Departamento de Historia e actualmente membro do equipo Plan B, deuse un paso máis. Un paso grande que consistiu nunha gran reforma estrutural. Con esta reforma, a imaxe da biblioteca sufriu un cambio radical e importantísimo. Abríronse ventás e vidreiras e mercáronse andéis abertos e modernos. E da man desta reforma estrutural viría outra, a conceptual, baixo a coordinación de Adelina, do Departamento de FOL, primeiro, e de Nair García, excompañera do Departamento de Lingua Galega, despois. A forma de entender a educación delas encaixaba perfectamente co modelo do plan de bibliotecas escolares ao que cada vez se sumaban máis centros. Un modelo no que o espazo da biblioteca debe ser dinámico, vivo, onde suceden moitas cousas, onde o silencio imperante de antes debe dar paso ao encontro, á creatividade, á imaxinación ou ao xogo. No 2022-2023, xa comigo como coordinadora e seguindo a estela dun anterior proxecto redactado por Nair, o noso centro finalmente puido sumarse ao Plan B, un plan do que hoxe en día forman parte máis de 900 centros en toda Galicia. Quero agradecer aquí o equipo directivo deses anos, en especial a xefa de estudos, Vanessa Resúa, e o director, Luis Vilán, o seu apoio incondicional a este proxecto, porque sen el probablemente a imaxe e a dinámica da biblioteca sería outra. Pero confiaron, e tras o traballo de expurgación dos fondos por parte do profesorado, que agradezo, e de suprimir os ordenadores que tiñamos daquela, conseguimos un espazo amplo e luminoso no que o alumnado realiza traballos colaborativos, ou xoga ao xadrez, ou lé, ou estuda, ou está, simplemente, porque considera que a biblioteca é un bo lugar para estar, un espazo seguro. Chegados a este punto, unha vez no plan B, había que engrasar a máquina e poñela a funcionar, e para iso faltaba o máis importante, o equipo, e non puidemos conseguir un mellor, estable, entregado e multidisciplinar.
que representa a todos os niveis e familias profesionais que temos no centro e que conseguiu algo que supuña todo un reto, atraer á biblioteca ao alumnado de ciclos, tanto de informática como de imaxe persoal, facer que a coñecese e a visitase habitualmente, que se convertese nun espacio cotián do día a día. Como coordinadora desta biblioteca non me cabe dúbida de que se nos podemos atribuir un pouquiño de éxito débese ás persoas que forman parte deste equipo, as que están dende o comezo, as que se integraron posteriormente e tamén as que marcharon, como Laura Nocelo, Nair García, María Carballo ou Mercedes Pose, porque todas deixaron un cachiño do seu bo facer, sen esquecer a Mati e a Rosa Fariña, das que aprendín todo e as que lembro cun fondo agarimo. E Marta, Bernardo, Gabriel, Lidia, Paloma, Natalia e Jaime, o equipo Plan B actual, todos dan cada día o mellor de sí, traballando con ganas e con ilusión, facendo as súas horas e unhas cantas máis, e sempre buscando ideas, actividades para facer na biblioteca, para atraer o alumnado, para tentar que as nosas rapaces e rapaces atopen o seu lugar, para que descubran, creen, manipulen, lean, soñen. Agora mesmo estamos nunha etapa de consolidación desta nova forma de entender a biblioteca. Unha etapa que imos escribindo co día a día todas e todos. O equipo Plan B, o profesorado de Garda, que tamén forma parte do equipo e que está sempre ao pé do canón, traballando en labores de xestión, propoñendo ideas e levándoas a cabo, mantendo a orde nos recreos, que tamén hai que facelo, e axudando sempre no que faga falla. E o resto de profesorado, o que se ofrece para impartir algún obradoiro, o que vais ao seu grupo para que lea, o que a utiliza para unha reunión, o que vais a tomar prestado un libro ou o colle do recuncho lector da sala de profesorado, ou o que se me achega para preguntarme se podemos pedir un libro porque quere traballar cos seus alumnos e alumnas. Agradezo a todo o profesorado do centro, tamén o persoal de conserxaría, porque sempre nos presta a súa axuda, porque axudan a facer da biblioteca un lugar mellor para o noso alumnado, que é a nosa razón de ser, o motor do noso traballo. Por iso quero rematar o discurso falando das nosas rapazas e rapaces, porque son os que enchen de vida a biblioteca cando entran con presa para coller mesa para o xadrez, cando saen orgullosos coa carteiriña que acaban de rematar no Espazo Maker, cando veñen por terceira vez a preguntar se xa chegou o libro que levan tempo agardando, ou cando cravan un alfinete no mapa que titulamos O mundo en Teis para amosar a diversidade e a multiculturalidade do noso centro e do noso alumnado. Tamén cando se ofrecen para ser voluntarios ou voluntarias ou veñen a pedir a radio para gravar un podcast, cando un rapaz e non rapaza atopa un refuxio entre as agullas de calcetar, ou cando alguén que acaba de chegar á metade do curso colle un cubo de Rubik e agarda ali tranquilo nun recunchiño porque o patio se lle fai duro. Eles son os que fan que todo o noso esforzo, que é moito, se vexa recompensado e sigamos con ganas de facer máis. A pesar dos erros e dos obxectivos fallidos, que tamén os hai, cando corre todo isto sabemos que imos na dirección axeitada. A nosa biblioteca chámase Rosalía de Castro e vou rematar cunhas palabras dela que temos impresas no espazo de igualdade que din: eu son libre, nada pode conter a marcha dos meus pensamentos e eles son a lei que rexe o meu destino. Ese é en realidade o noso desexo máis profundo e o noso motor, que o alumnado do IES de Teis tamén poida chegar a ser libre, para pensar con criterio, para cuestionar, para construir o seu camiño, libre para ler o mundo e para interpretalo con ollos propios, para descubrir quen é e quen quere chegar a ser. E a lectura, a creatividade, a curiosidade e o acceso á cultura, todo iso que lles tentamos ofrecer na biblioteca son ferramentas esenciais. Por iso seguiremos traballando, hoxe e no futuro, para que cada rapaz e rapaza que pase pola biblioteca Rosalía de Castro, ou biblioteis, como tamén lle chamamos, atope un lugar onde medrar, onde aprender e onde facer dos seus pensamentos a verdadeira lei que rexa o seu destino. Moitas grazas. Bueno, tendo un pouquiño de paciencia, creo que son a última e xa nos queda pouquiño.
Entón, pidovos que creo que a igualdade sempre é importante e pidovos un pouquiño de paciencia. Bueno, bo día a todas e todos. Parabéns a toda a comunidade educativa de Teis por estes 40 anos. Gracias á dirección, á vicedirectora Isabel, ao Departamento de Imaxe Persoal por animarme e invitarme. Moitas gracias, Ana Rúa, pola túa colaboración na realización desta presentación en todo o que eu necesitei. Moitas gracias. Bueno, é un placer para min estar hoxe con vos para lembrar o que se fixo durante estes 40 anos en Teis pola igualdade. Bueno, vou intentar resumilo porque fixéronse moitas cousas e é complicado, pero bueno, vou non intentar. Alá polos anos 85 e 86 coincidimos en Teis un grupo de profesoras con moita inquedanza por traballar en prol da igualdade. Quero nombrar a María José del Río, a María José do Mato Coque, a Lourdes Mourelle, Margarita Ares, que creo que non está, e eu, Mercedes Pose. Mulleres feministas, reivindicativas e defensoras dos dereitos da muller. E a favor dunha educación igualitaria, que contaban con experiencia e coñecementos sobre o feminismo e a igualdade. Para min foi un referente a nivel persoal como profesional. Sempre recordarei as conversas con todas elas. E pouco a pouco foron sumándose máis compañeiras. Nesas décadas non era doado falar de feminismo e igualdade. Moitos atrancos constatamos que na sociedade e nos centros educativos seguíamos con unha linguaxe sexista, violencias de xénero, os roles de xénero, os estereotipos nas lecturas, libros de texto e na vida en xeral. A organización escolar sexista incluso nos espazos. Falta de educación afectivo-sexual, mulleres invisibles nos libros, na ciencia, no arte, na tecnoloxía, etc. En definitiva, un sistema patriarcal que abarca toda a sociedade. Lembrar que nestes comenzos, e por desgraza agora tamén, tiñemos alumnas que sufrían estas discriminacións moi graves, acosos, violencia machista, embarazos non desexados, abortos, etc. Sempre estábamos ao seu carón intentando axudar en todo o posible. Un afectuoso recordo para todas que sufrían e sufren estas tremendas situacións. O primeiro paso foi formarnos en feminismo e coeducación. Asistimos a cursiños, xornadas, obradoiros, ponencias e debates entre nós. Todo isto tiñamos a necesidade de reflectilo nas clases e comenzamos a elaborar materiais dirixidos a ESO, bacharelato e ciclos formativos, facendo a través de seminarios permanentes. O primeiro seminario permanente de coeducación foi entre varios centros educativos de Vigo no curso 96-97. Entre eles, as mulleres e o poder, a loita polo voto, que o realizaba María José del Río e outras profesoras de outros institutos. E logo, unha mirada distinta da imaxe nos ciclos formativos da familia de imaxe persoal, Lourdes Mourelle e eu mesmo. Este foi premiado a innovación educativa e publicado na revista Sauriña. Esta mirada diferente era necesaria estendela a todo. Non é ata o ano 90 cando se crea a LOGSE, que promove a igualdade e a coeducación como principios fundamentais da educación. No curso 97-98, dentro do proxecto de formación do profesorado, o PEC, Proxecto Educativo de Centro, formamos unha comisión de coeducación co obxectivo de crear un proxecto educativo con perspectiva de xénero. No curso 2000-2001, creamos o Seminario Permanente de Coeducación, a imaxe persoal dende a perspectiva coeducativa.
Paralelo a estes seminarios, creamos nestes anos actividades para desenvolver o Día 25N contra a violencia de xénero e o 8M Día da Muller. Nesos anos non se falaban nin se vían nos xornais e nas noticias de televisión. Non existían rexistros das vítimas da violencia machista. Non é ata o ano 2004 cando se crea a Lei de Violencia de Xénero. Teis pasa de ser un centro só de FP a ser un IES coa ESO, bacharelato, FP, o curso 96-97, e Teis medra, faise grande. O grupo de igualdade vaise incorporando máis profesorado dos distintos departamentos. No ano 2008, créase o Ministerio da Muller. Cambios moi importantes nos dereitos das mulleres e no desenvolvemento das leis sobre igualdade. Teis sempre tivo como exe vertebrador a igualdade. Seguimos traballando en grupos de profesoras e algúns profesores, poucos. Todas as direccións, claustro, agás algún caso puntual, orientación e case todos os departamentos colaboraban máis ou menos en traballar ou apoiar as actividades do grupo de igualdade. Salientar que en febreiro de 2019 crease por primeira vez oficialmente o equipo de igualdade do IES de Teis, sendo a súa coordenadora Vanessa Resúa. Neste curso inaugúrase o espacio de igualdade da biblioteca, que se ocupaba Gabriel Sánchez, e que co seu grupo de alumnado encárgase do acto. Este espazo, con recursos didácticos, bibliografía, etc., pensado para conversa, lectura e reflexión. Teis participa no Premio pola Igualdade Carmen López Cortón, co alumnado da ESO e FP Básica. Tamén o equipo de igualdade participa con unha ponencia en Coeduca 2019, Coeducación para previr a violencia de xénero e para a promoción dunha cultura en igualdade. Un feito moi importante, no curso 2019-20, empezase a ofrecer como optativa en primeiro da ESO a igualdade de xénero, impartida por Ana Rúa. Dura pouco, cambian a lei e viuse a posibilidade de seguir educando en igualdade de xénero a través dos proxectos competenciais de terceiro da ESO. Son moitas as actividades a destacar que se realizan co alumnado dos diferentes grupos da ESO, bacharelato e FP. Intentarei resumilas. E tamén as estades vendo nas imaxes. Dentro da celebración do 8M do curso 2019, nomear con plazas as aulas, departamentos, sala de profesorado con nome de mulleres enlleiras para visibilizar mulleres esquecidas na historia, na literatura, ciencias, etc. Faise unha homenaxe en Teis a Antía Cal, María Xosé Queizán, Ernestina Otero. Participan no deseño do Departamento de Debuxo. Creación do Punto Lila, un punto de información vivo durante todo o curso escolar donde se fan exposicións das diferentes celebracións sobre igualdade para dar visibilidade e voz ás diferentes desigualdades, violencias machistas e 8M. Dentro do Plan B da biblioteca, a igualdade está presente para impulsar unha biblioteca con perspectiva de xénero nas actividades, materiais didácticos, bibliografías, espacios seguros donde o alumnado se sinta acollido e reforzado para o seu desenvolvemento como persoa. Radio Teis, co que sempre podemos contar para realizar as entrevistas ás persoas que desenvolven actividades de igualdade e diversidade nas diferentes celebracións. No curso 22-23 e 23-24, coordinou o equipo de igualdade e diversidade Úrsula Kirsten. No primeiro ano creouse un grupo de formación do profesorado, a inclusión como factor clave no IES de Teis, e no segundo, a promoción da igualdade. Formouse un grupo de alumnado de igualdade e outro como observatorio LGTBI. Realizáronse moitas actividades das conmemoracións habituais do curso, Enlaza Vigo, Punto Lila, Saída do armario, exposicións, conferencias, curtas, manifestos,
caixas luminosas, quebra-cabezas, 25N, 8M e moitas outras máis. No último curso 24-25, co equipo de Igualdade e Diversidade, como coordenadoras Rosa Rivera, seguimos realizando actividades e as conmemoracións que se viñan facendo nos cursos anteriores, asemade crearse o punto arcoíris. O alumnado fai unha charla sobre a diversidade e o colectivo LGTBI. Tamén salientar que non podemos esquecer a nosa realidade no barrio de Teis. Mulleres traballadoras nas conserveiras, no campo, no mar, hoxe un barrio máis plural. Agradecer ao Centro Cívico e Social do barrio de Teis a súa colaboración con o noso instituto, con charlas sobre relacións afectivos sexuais e outras. Seguimos traballando en favor da igualdade, pero tamén fórense recollendo outras inquedanzas e desafíos porque a sociedade vai cambiando. A incorporación á loita da igualdade de dereitos do colectivo LGTBI+, trans, queer, a percepción que nos últimos anos hai un retroceso reaccionario, negacionista na loita feminista, a identificación de novas formas de violencias e novas leis como a do solo sí e sí. Para rematar, agradecer a todas as direccións, aos diferentes departamentos e con especial agarimo ás compañeiras do meu departamento de imaxe persoal. Orientación e a todas as profesoras e profesores que formaron parte dos equipos de igualdade ou que traballaron e transmitiron o día a día nas súas clases a igualdade de dereitos entre homes e mulleres ao longo destes 40 anos. Por último, agradecer a todo o alumnado de Teis, o alumnado de imaxe persoal, especialmente ao meu alumnado de peiteado. Espero que este proceso educativo lles sirva para desenvolverse na vida e teñan un sentido crítico sobre as desigualdades e perciban que coa educación igualitaria gañamos todas e todos. Animarvos a que nestes tempos convulsos sigades traballando pola igualdade, pois os dereitos son difíciles de lograr, pero moi fácil de perdelos. Sen igualdade non hai unha educación nin unha sociedade xusta. Moitas gracias a todos e a todas. E agora, bueno, creo que a Ana Rúa quere comentar algunha cousiña. Gracias, Ana. Bueno, en principio, visto intervir, serei brevísima. Decir que, bueno, estiveron representando a todos os equipos directivos destes 40 anos, 4 directores. Hai aquí tamén que pues, se nos esqueceu unha persoa directora, se non me equivoco, Mila, do Departamento de Imaxe Persoal. É unha xa yo comuniquei moitas veces a ela que eu estou desde que eu estou no IECTEIS, que xa hai 20 e tantos anos, pois, primeira vez hai unha muller directora, para min é algo moi significativo. E, bueno, deciros nada máis que, pois, é unha opción, non é unha alternativa. A igualdade non é unha era ver así. Non é non é democracia, non é unha non é unha verdade, é a defensa do medio ambiente, a defensa da cultura. Neste tempo de negacionismo, de, como decía Mercedes, de unha certa reacción, o único antídoto que necesitan para ter deste mundo un mundo máis habitable, unha convivencia mellor e máis satisfactoria e a educación. E a iso é o que nos dedicamos todos. E creo que son faltar actitudes e aptitudes.
valores, vale? Pues, a confianza é para dar un mundo mellor. Hablen todas estas mulleres que mencionou Mercedes, bueno, hai moitísimas outras que non podemos mencionar todas, caracterizan ter valentía. Margares, María José Río, Belén, Malés, Belén, claro, de estos tempos que difíciles, pero tamén interesantes. Agora imos coñecer a situación profesional de varios exalumnos e exalumnas do IES de Teis, que nos contarán en que están traballando hoxe mediante uns vídeos. Ciclo de sistemas de control de redes, participei no programa de vida, puiden sacar certificado de escola oficial de idiomas, hice un Erasmus en Malta, grazas ao programa de Erasmus Plus para as prácticas de CCT. No ciclo superior, agora tamén as prácticas, pois grazas a un contacto que fixo a empresa co centro, podemos, tanto un compañeiro como eu, entrar a traballar ali directamente pois un ano despois convalidar as prácticas do CCT e recibimos pois uns 10 anos despois. Hola, soy Jaime, una exalumna de UDTEMS. Hace todo lo que podemos practicar un que é o último estudio académico que teño no IES de Tens. Nada, debo dedicarme a la ahora con futuro para chegar a ser unha profesora dos ciclos da imaxe personal. Nada, aberto a ser a por comentar máis. Soy Jorge Teixeira. Sí, que es porque es el 40 aniversario del instituto, ¿no? Así que felicidades a todo el mundo. Bueno, imagino que tendréis un poquito de fiestecita, ¿no? Así que disfrutando. Por otra parte, bueno, también contar un poquito mi paso por ahí, ¿no? Yo estudié de 2016 en 2020, hice el ciclo medio de SML, un montón de amigos que los que aún sigo teniendo muy buena relación a día de hoy. También el ciclo que fue una aventura aprender inglés, así que bueno, pues tengo mil cosas, ¿no? Que agradecer. El principio de mi carrera fue luego no pude ir, me quería de Erasmus de vuelta, pero se complicó la cosa. Y bueno, luego fui a Coruña, me mudé a Coruña y estuve estudiando ingeniería informática. Y bueno, un que hice en el Red Tech también fue el que cuando me recomendó. Fue mi primer proyecto en el mundo de la tecnología. Fue gracias a una persona, un amigo que conocí en el Instituto de Teis,
Y desde ahí, pues bueno, he pasado por varias empresas y bueno, me estoy como, bueno, agradeciendo a todo el mundo que hace el Instituto de TAFE, ¿no? A todos los profesores que me han dado clases, a la gente que conocí, a la gente, pues todo el mundo creo que hace que todo esto haya podido. Así que felicidades a todos y que paséis muy buen día. Hola, mi nombre es Alejandro Comesaña. Yo estudié en el Instituto IEDTEIS en el año 2009. Hice el ciclo medio de peluquería. En su momento nos fuimos al Fan Skills y ganamos el Fan Skills en España y nos marchamos al Mundial, al World Skills en Canadá, representando a España. Una experiencia, la verdad, que inolvidable. Entonces, yo lo que aconsejo a todos los jóvenes es que cuando vayan a estudiar algo, que vean lo que más les gusta, lo que les apasiona, que escojan muy bien lo que van a estudiar. Gracias a eso, tuve unas experiencias a nivel laboral muy buenas. A día de hoy trabajo para Secretos de Lab, que es una firma de belleza saludable. Y nada, animaros a que os toméis con este reto que tenéis muchísimas ganas. Bueno, pedíronme tamén que compartise brevemente o meu caso. Eu son Vítor Manuel Josieira e estudiei asesoría de imaxe personal e corporativa na promoción 2024-2025. De feito, ainda me queda por entregar o proxecto. E desde entón fun construindo o meu camiño arredor da comunicación e das redes sociais baixo o nome de Biman Style. Agora mesmo estou nun momento importante e moi estresante. Colaboro con empresas galegas e levo a xestión das redes de varias empresas tamén aquí en Galicia, as cales moitas delas, nos millores dos casos, viron aumentadas as súas ventas hasta un 30%. Despois vou montar o meu propio local, unha asesoría de imaxe ali en Ribeira. E tamén estou facendo unha serie sobre os percebeiros de Aguiño, que chegou a máis de 2 millóns de visitas nas redes, enseñando así un pouco que é a profesión do no marlo. E nada, e todo isto naceu aquí, así que é para min un orgullo compartilo este día. Claro. Joa, que nervioso me puxen agora, mi madre. Bueno, con isto poñemos punto final ao acto polo 40 aniversarios do IEDTEIS. Gracias a todas as persoas que fixeron posible esta celebración e as que formaron parte destes 40 anos de historia. E que os próximos 40 seguintes sean moito mellores.